temos 90 minutos, 90 ocasións para facer vibrar a nosa xente e confianza plena nos nosos xogadores. Bueno, pois estamos aquí con Abraham Cupeiro, músico galego xa levando as raíces galegas xa para todo o mundo. Non sei que significa para ti estar hoxe aquí na previa deste partido, que é o partido máis importante desta temporada para o Real Club Celta. Bueno, pois a verdade é que é moi ilusionante poder vir aquí como xiareiro do Celta e como galego, pois eso, axudar ao noso equipo, poñer un graíño de area para que isto vaya a bon porto e, sobre todo, celebrar o gran temporadón que fixemos. Cal é o aparello que nos vas traer hoxe para deleitarnos? Un Carnix Celta, unha trompeta de guerra que hoxe, entre comillas, metafóricamente, vamos a levar para facer esa guerra deportiva contra o Friburgo e acadar pois, o pase a semifinais. Que é o que che fixo máis ilusión? Saír en Gladiator ou tocar hoxe aquí na previa deste partido? Home, con moita diferencia estar aquí. Hai pouco estive no Stade de France, 80.000 persoas, no Francia e Inglaterra, e nada comparable con vir a túa terra e axudar a túa xente a lograr algo épico, pero que é posible.